O municipio de Monterroso ten 115 km cadrados, repartidos en 30 parroquias civís, e ocupa a parte sudoccidental da Ulloa, comarca formada ademais polos concellos de Palas de Rei e Antas de Ulla. Monterroso como tal débelle as súas orixes á próxima parroquia de Esporiz, hoxe absorbida pola propia vila debido á súa expansión. No ano 2001 o censo de habitantes marcaba 4.268, o que en relación a outros municipios da xeografía galega non supón un dato negativo, unha perda de 339 habitantes durante os últimos 10 anos. Limita polo norte con Guntín e Palas de Rei, Portomarín, Taboada e Guntín polo leste, Palas e Antas polo oeste e Taboada e Antas de Ulla polo sur. Estamos nun país granítico ben cuberto de boísima terra vexetal, na que non é difícil ollar fermosos carballos e nobres castiñeiros, en fragas e soutos ou illados na propia paisaxe. A actividade gandeira centra boa parte do día a día do municipio, con 300 explotacións rexistradas a comezos do século XXI e máis de 3.500 animais de leite. Este feito marca tamén a zona dos Queixos da Ulloa, baixo a súa propia denominación de orixe, que supón un dos seus potenciais económicos principais en actual desenvolvemento. Monterroso é terra caracterizada pola importancia das súas feiras, unha actividade que fixo posible o nacemento da propia vila. No primeiro de cada mes, a capitalidade municipal acolle a chegada de centos de visitantes, aínda que a de maior trascendencia social é a que se celebra o 1 de novembro, a Feira de Santos. O casco histórico monterrosino, con lugares tan emblemáticos como a Praza de Santa Lucía ou o Pazo e a Capela da Laxe, danlle sentido ao ambiente rural que se imprime en cada unha das súas rúas e que non perde co paso dos anos, convertindo a estas agarimosas terras en lugar para a lembranza de todo aquel que as visita. Monterroso, patrimonio e vida. A situación estratégica deste municipio da Ulloa, no propio corazón de Galicia, ven marcado polas tres vías principais que conflúen na coñecida como Praza de Galicia, a Nacional 640 e as comarcais 212 e 221. Ademais, as futuras autovías Lugo-Santiago e Lugo-Ourense convertirán a este municipio nun enclave estratégico do interior de Galicia. Nesta praza aséntanse dous emblemáticos edificios. Por un lado, a igrexa, un amplo edificio de interesante feitura. Por outro, a casa consistorial, decorada co escudo do concello e que alberga no seu interior unha valiosísima exposición fotográfica dos alcaldes que rexiron o concello, unha auténtica homenaxe á historia municipal plasmada nesta orixinal idea. Monterroso celebra as súas festas grandes nos últimos días do mes de setembro, na honra ao San Miguel. Toda a vila se engalana para recibir a visita de miles de persoas que disfrutan das actividades lúdicas, culturais e festivas organizadas para todas as idades. As calorosas noites a luz da lúa marcan uns días de troula e de reencontros familiares e de amizade. Estamos ante unha vila chea de servicios, os puramente comerciais e tamén de lecer. O desenvolvemento do comercio local corre parello a cada vez máis importancia das súas feiras mensuais. O mercado de Santa Lucía é un dos exemplos máis claros. Celébrase cada segundo e cuarto domingo de mes nunha fermosa praza acondicionada para tal fin e que acolle transaccións comerciais con manxares máis ricos e propios da terra. A coñecida como Feira de Santos, que se celebra cada 1 de novembro, é tamén cita obrigada para miles de galegos anualmente. Non existe ningún recinto feiral habilitado para tal fin, xa que o campo da feira é a propia vila. A construción do mercado gandeiro, co actual pugna por acoller unha subasta informatizada de becerros, similar a que se celebra no concello pontevedrés de Silleda, supón un paso máis polo pulo que se lle pretende dar ao sector agrogandeiro da comarca, sendo xa un referente a nivel galego para os compradores e vendedores máis exixentes do panorama actual da comunidade. Pero se as transaccións e actividades comerciais marcan o rumbo polo que camiña firme o concello monterrosino, o desenvolvemento das áreas de ocio e lecer non son menos importantes. A área recreativa da Peneda ou o camping son boas mostras do interese por desenvolver un sector necesario para a sociedade. As alternativas de ocio son ben distintas e abranguen dende actividades ao aire libre, caso do Campeonato Nacional de Pesca que se ven celebrando nos últimos anos, ou os concertos de primavera no Templete, así como as que se desenvolven semanalmente no Centro Sociocultural ou na grandiosa cúpula. O
O recentemente creado couto de pesca intensiva con capacidade para 60.000 troitas aproveita unha das potencialidades destas terras, bañadas polas caudalosas augas do río Ulla. No eido deportivo Monterroso conta con varios equipos nas categorías provinciais e enorgullécese de ter nas súas terras o equipo campeón de España de fútbol sala feminino e infantil, recibidas tras o seu triunfo en terras andaluzas como auténticas heroínas. Ademais do mercado gandeiro, Monterroso conta con interesantes servicios recentes. Tal é o caso da Gardería Municipal, un coidado edificio que ofrece todas as posibilidades de xogo e a seguridade que se merecen os máis cativos do municipio. As vivendas sociais, unha pretensión demandada durante moito tempo e que cubre unha importante labor social agardada pola cidadanía, que dará acceso a unha vivenda digna a 15 familias. O Punto Limpo, un servicio prácticamente pioneiro en Galicia, xunto co vertedoiro de escombros, dannos conta da intensa actividade a prol do cuidado medioambiental dos responsables municipais. Os proxectos inmediatos que se plantexan actualmente son varios. A consecución dun completo parque empresarial no que ubicar as importantes empresas da Ulloa, algunhas xa instaladas nos terreos próximos ao mercado gandeiro, a gasificación da propia vila ou o acondicionamento de rúas e avenidas destacadas como a do General Salgado. O inminente remate das obras da Casa Cuartel de Monterroso, con 24 vivendas, suporá un dos acuartelamentos máis grandes e modernos da provincia e un dos máis importantes da Galicia rural. Pero Monterroso é sen dúbida terra fértil, natural e sorprendente. As rotas de sendeirismo da natureza no románico e a Pena do Corvo así o atestiguan. Ademais, o paso do Camiño de Santiago por terras da parroquia de Ligonde convirten a este municipio nun dos máis atractivos do interior de Galicia e é sen dúbida un garante de moitas páxinas por escribir na súa historia de cara aos vindeiros séculos. San Xoán de Lodoso destaca pola fertilidade das súas terras, con fermosas paisaxes naturais nas que xurden abondosos manantiais. Esta parroquia sufriu un decrecemento poboacional dende mediados do século XIX e hoxe os case 100 veciños distribúense entre varios núcleos de poboación. A Lucencia, Sestelo, Montecelo ou o propio lugar de Lodoso son algúns deles. Sestelo, a diferencia do resto de aldeas, atópase na parte alta da parroquia e noutrora era un lugar coñecido pola cantidade de veciños que albergaba. A Lucencia acolle na actualidade a máis da metade da poboación. Trátase dunha aldea aberta, con casas de interesante feitura. Atopamos nestas terras o edificio da antiga Escola Republicana, adquirido polo Concello de Monterroso e que pronto será convertido en centro sociocultural para os lugares e parroquias da redonda. A igrexa parroquial está asentada no lugar de Lodoso, un mínimo núcleo de apenas 4 casas. O templo sacro é de arte románica, con algunha rectificación, que sen embargo conserva a ábsida primitiva. O seu carón estivo ubicada a rectoral, conformando todo un interesante conxunto arquitectónico. O que máis chama a atención é un simpático canzorro, que parece representar unha lebre ou un coello, tentando subir o tellado.
Esta parroquia conta con importantes servicios públicos dotados polo Concello monterrosino. Estamos en terras dedicadas á gandeiría. A parroquia monterrosina de San Breixo organízase en torno ao lugar que dá nome á freguesía e aos outros povos dispostos tal e como raios dunha media roda. Polo leste limita con Taboada e xunto con Ligonde é unha das parroquias máis grandes do municipio. Seixós é un dos lugares, unha boa aldea de nobres edificios entre os que destaca un recinto pacego, que está sendo restaurado na actualidade. Soberbios patíns, nobres chemineas e un conxunto arquitectónico de recoñecido valor patrimonial que se acompaña dunha gran capela, conformando todo unha fermosa casa grande datada no século XVII. A Goleta é outro dos lugares que nos atopamos nesta parroquia. A gandeiría ovina que ocupa os seus prados danos conta da actividade agraria dos veciños do lugar, no que se misturan modernas con clásicas edificacións. O carón desta aldea e tamén na incipiente ladeira do monte emprázase Ladar, onde unha nobre chimenea nos informa da existencia dunha casa grande, chamada da Condesa. Nas inmediacións, un pequeno muiño abandonado danos conta da intensa actividade de épocas pasadas. Neste lugar tamén se empraza un impresionante penedal, de varias pedras cabaleiras rodeadas por carballos que chaman poderosamente a atención dos que por ali pasan. A terceira casa grande catalogada nas terras de San Breixo é a de Mundín, segundo os escritos fundada pola familia ribadeneira no século XVII. Uns castiñeiros centenarios acompañan o que queda dela, aínda con nobre prestancia e vixiada de cerca por un dos moitos muiños que caracterizaron antano a actividade destas terras. A Igrexa do Salvador emprázase no medio do lugar que dá nome á parroquia e pode verse dende a estrada que dá acceso ao núcleo do pobo. O templo é de feitura románica, con interesante portada. Ten dúas ábsidas engadidas como sacristías. No interior, moi amplo e iluminado, destacan as pinturas murais que aínda se conservan nas paredes laterais. O castro é outro dos lugares que nos atopamos nesta parroquia, emprazándose na actualidade ali unha moderna explotación gandeira. En Lourentín, dende onde se divisa o núcleo de capitalidade municipal, tamén se conserva anexo a unha vivenda un interesante muiño, que ten como particularidade un salto de 15 metros en vertical. Pero se de algo se siente orgullosa esta parroquia, ademais das súas casas grandes, muiños e vestixios patrimoniais, e dos coñecidos como castelos de Ambarría, que actúan como faros do propio concello, e dende onde as vistas e a paisaxe que rodean estes dous enormes penedos nos presentan a natureza no seu estado máis puro. As visitas de maiores e pequenos para coñecer o lugar son continuas durante todo o ano, e sen dúbida a súa singularidade ben merece o camiño de ascenso ao cumio.
O son pausado e tranquilo do alto, só quebrantado polos paxaros que descansan do seu voo nos castelos, dannos unha indescritible perspectiva das terras da Ulloa e da riqueza paisaxística que aínda hoxe, en pleno século XXI, se mantén intacta e que só coñece quen visita estas terras. A parroquia de Santa María de Pedraza, coñecida hoxe como Pedraza, emprázase ao carón da estrada de Monterroso a Palas. As súas construcións esténdense ao longo desta vía e o carón dela, algunhas de interesante restauración. Civilmente está formada por Pedraza e Vilarfonxe, aínda que eclesiásticamente recibe a veciños de outras parroquias. A igrexa parroquial emprázase na aldea de Pedraza. Trátase dun edificio bastante grande, construído a finais do século XIX, aínda que con trazas moi barrocas. No muro norte conserva os canzorros testemuña dun antigo templo románico. Un cruceiro afastado do templo coroa a maior parte das casas do lugar. As edificacións conservan recintados en bo estado. O Concello dotou esta zona de interesantes servicios públicos, pola enorme sensibilización municipal en canto á importancia de coidar con esmero a cunca dos seus ríos. Por Vilarfonxe transcorre Ulla. Funcionaron aquí interesantes muiños, que hoxe se erguen esplendorosos entre o son gurgullante das augas. Estamos no lugar coñecido como o Corgo, onde se concentran nunha paraxe incomparable 4 muiños. En indescriptibles lugares como este sobran as palabras.
San Cristóbal de Novelúa conta con vestixios patrimoniais moi importantes, como son dous antigos castros. Nun deles emprázase a igrexa parroquial, unha auténtica xoia do románico galego datada no século XII. No seu interior, o pórtico ou cabido danos conta dun centro de reunión veciñal, no que tratar temas de interese común. Mais de 30 xeracións repartidas en 800 anos deixaron aquí as súas pegadas orais, sentados nun banco corrido de pedra. De case o mesmo ancho que a nave prolonga esta 10 metros máis. A entrada ao templo propiamente dito está flanqueada por unha magnífica portada de 3 arquivoltas sostidas por 2 pares de columnas de fermosos capiteis, con formas vexetais e zoomorfas. Na nave, bastante alta, destacan as pinturas murais ben definidas, que decoran todo o conxunto do arco triunfal. Os seus capiteis son moi elaborados. Na ábsida pode apreciarse unha xanela que exteriormente mantén unha celosía de arte prerrománica. A torre de 3 corpos complementa un conxunto arquitectónico que destaca pola singularidade de conxugar a parte civil coa relixiosa. As edificacións de Novelúa non desmerecen en nada, con construcións como a Casa Grande, coñecida como Pazo de Fontearcada, con capela familiar, edificada entre os séculos XVII e XVIII. Outra das pegadas naturais que atopamos en esta parroquia de antigas civilizacións é o coñecido como Castro Cercio, máis grande que o outro no que se ubica a igrexa, e no que os máis maiores lembran fosos e altos parapeitos. A Casa Grande de Batán é outra das edificacións de interese artístico, e preto dela un regato baña as terras da parroquia. Vilamaior, Tarrío ou Casas de Gai, entre outros, son algúns dos lugares nos que conviven actualmente os veciños de Novelúa, orgullosos do enorme patrimonio histórico-artístico que aínda se conserva nas súas terras. A parroquia monterrosina de San Lourenzo de Pedraza emprázase nas inmediacións da Provincial 221, ao redor da que se estenden todas as vivendas da freguesía.
Conta na actualidade con diversos servicios públicos dotados polo Concello, como un bebedoiro próximo ao templo parroquial. A capela de San Lourenzo de Pedraza caracterízase por ser o templo románico máis antigo que se conserva na diocese lucense, cunha inscripción que nos remonta ao ano 1127. A pesar dos seus 12 séculos de historia, son especialmente interesantes os 8 canzorros que se conservan na ábsida en moi bo estado, ao igual que todo o edificio sacro. Segundo os estudiosos, está situada no medio dun pequeno adro pechado, que foi tamén cemiterio e onde se emprazou noutrora unha igrexa prerrománica, debido a pequenos indicios de estilo mozárabe. Ata esta capela chega a ruta de sendeirismo ou románico na natureza. As casas aparecen agrupadas en torno a unha soa aldea e espalladas polo territorio da freguesía, colindante con Santa María de Pedraza e ata onde acoden os veciños semanalmente aos oficios relixiosos. A súa ubicación próxima a unha das importantes vías de comunicación do municipio convírtena nunha importante zona de expansión para as terras da Ulloa e a súa proximidade coa vila nunha interesante zona de lecer para os amantes da natureza. A parroquia de Ligonde é a única do concello monterrosino que atravesa o Camiño de Santiago e esta circunstancia dá sentido ao día a día das súas xentes. Estamos en terras cargadas de historia e mesmo os entendidos din que por estes lares pernoctou o emperador Carlos V e o seu fillo Felipe II. Esta parroquia, situada na Serra de Ligonde, é unha das máis importantes do concello pola súa poboación e dimensións, repartidas en máis dunha dúcia de lugares. O cruceiro dos Lameiros, no lugar de igual nome, é parada obrigatoria para os que por ali transitan. O carón dun carballo centenario está considerado como un dos máis importantes de Galicia. Está datado no século XVII e conserva aínda moi ben as súas formas. Neste mesmo lugar emprázase a Casa Grande de Lameiros, con capela propia. No lugar de Ligonde propiamente atopamos fermosas paraxes naturais polas que transcorreron as antigas civilizacións camiño do Xubileo. Na entrada ao lugar, a antiga escola republicana foi adquirida polo Concello, que na convertirá en pouco tempo en centro sociocultural e de atención ao peregrino. Aquí, unha fonte de auga fresca dá forza ao camiñante. Nesta aldea, a máis poboada da parroquia, asentouse noutrora un importante hospital xacobeo, e unha cruz en riba dun valado é a testemunha dun cemiterio para peregrinos de antano. No lugar da igrexe descansa a igrexa parroquial, que ten como padroeiro o Santiago Apóstolo. Con modernas reformas conserva unha boa espadana e da antiga obra románica queda o arco triunfal. Nunha das paredes laterais destaca unha pedra esculpida que representa o profeta Daniel no Foxo dos Leóns. Próximo ao templo atopamos un fermoso cruceiro. Esta parroquia adecuouse perfectamente á chegada dos peregrinos, que poden disfrutar de espacio ao aire libre nos que facer un parón no seu camiño. O refuxio de peregrinos de Ligonde foi adecentado polo Concello de Monterroso para que os visitantes repoñan forzas na súa peregrinación a Santiago. Esta resulta doada gracias aos sinais que atopamos polo camiño. Ligonde é unha das parroquias monterrosinas mellor dotadas de servicios públicos. Garántese así a visita constante de peregrinos, que camiñan pola Ulloa en dirección ao Obradoiro e que levan un bo recordo da hospitalidade das xentes destas terras.
A parroquia de Fufín compónse dunha soa aldea, con casas espalladas polo entorno da freguesía. Estamos en terras de sangue literaria, pois aquí, diante da portada da igrexa, xacen os restos do poeta Xesús Lorenzo Varela Vázquez, coñecido como Lorenzo Varela, e os da súa nai. Despois dunha heroica vida caracterizada pola emigración, o poeta nace no barco La Navarre cando este entraba na Baía de Habana en 1916. Os seus restos repousan na terra que tanto o louva aínda na actualidade. Cada 17 de maio, o Concello monterrosino celebra aquí un acto cultural e relixioso na súa honra. A igrexa parroquial só conserva da primitiva obra románica a portada, pero a súa valía histórica é de sobra coñecida polo respeto que todos teñen á memoria do ilustre escritor e poeta monterrosino, que descansa entre os seus veciños. As vivendas de Fufín alternanse harmoniosamente entre as de construción máis recente e aquelas de feitura máis tradicional. Nos termos da parroquia tamén se empraza unha bonita pradeira que foi adecentada polo Concello, sendo o alcalde Antonio Gato Suengas, antes vertedoiro incontrolado de lixo, un bo exemplo da concienciación medioambiental reinante nas terras da Ulloa. San Martiño de Fufín será sempre lembrada por ser a patria chica de Lorenzo Varela. Aquí descansa dende a década dos 80, agardando que algún día os seus amigos depositen no seu nicho unha cesta de mazás, como fora a súa petición en vida. Rematamos este percorrido por estas altas e bravas terras, cun dos poemas escritos na capital arxentina por Lorenzo Varela e incluído na obra Lonxe, cun certo saibo melancólico e morriñento. Quen son eu? Quen me trouxo? Quen me ten que levar? Lonxe quedou o muiño, tamén lonxe o piñeiral. Quen é o meu veciño? O polaco que chora ardentes báguas. Ise loiro rapaz que non vai ao traballo, porque di que o mencer ten veneno de serpe. Quen son eu? Quen me trouxo? Quen me levará deste inferno das moedas ao ceo da caridade? Meu muiño de pan, meu piñeiral, meu lar. Non é posible falar de Monterroso se antes non se coñece San Miguel de Esporiz, para moitos unha parroquia considerada aínda como o Monterroso Vello. Esta freguesía hoxe case integrada na propia capitalidade municipal como un barrio máis pola súa proximidade. Foi nos anos 60 a antiga parroquial de Monterroso, e que pese a cercanía coa vila non perdeu aínda a súa particularidade dentro do conxunto municipal. A súa igrexa románica, datada no século XII, destaca pola importancia dos seus restos artísticos, como a portada, de fermosa feitura con singulares figuras nas arquivoltas, que ben merecen unha visión pausada. A forma dos capiteis rematan un conxunto arquitectónico de singular interese. Os canzorros da nave tamén se conservan en bo estado.
Próxima ao templo sacro emprázase hoxe unha vivenda particular que noutrora albergou gran parte da actividade municipal, como Casa do Concello e dependencias do xulgado. A portada de pedra desta propiedade, coñecida antigamente como Casa de Louzao, danos conta da importancia social desta edificación en épocas pasadas. Un regato recuperado recentemente polo Concello monterrosino, presidido por Antonio Gato Soengas, así como un lavadeiro xunto con todos os servicios de saneamento e abastecemento de auga, indican a importancia social que aínda hoxe conserva esta parroquia. A área recreativa de Esporiz está situada a carón da Estrada Nacional 640 e ademais de lugar de lecer para os veciños da zona, con repousados bancos e fontes de auga fresca, e tamén lugar de descanso para os que viaxan por esta concorrida vía. O campo, a Cariza, as Castedas, a Carreira ou Podente son outros dos lugares desta parroquia que se mantén na sombra da capitalidade municipal, como testemunha dun rico pasado e sen perder un ápice da importancia histórica que supuxo para as terras da Ulloa. Un fermoso muiño rehabilitado recentemente franquea a entrada á parroquia de Cumbraos. Trátase dunha construción moi interesante polas súas dimensións, máis grande que o resto de muiños que atopamos nas terras da Ulloa. A tranquilidade do río acompaña este fermoso espacio natural. A Casa Grande de Cumbraos foi obxecto non hai moito dunha restauración, coa que se observa na actualidade o esplendor histórico desta edificación. Trátase dunha casa de enormes dimensións e rodeada por un amplo espacio verde, integrado no conxunto privado. Un hórreo de 4 claros e unha fonte de elaborado caño destacan no recinto. As coñecidas como Casas de Núñez emprázanse próximas á Casa Grande, con antigas vivendas en pedra. A parroquia de Cumbraos está coroada por un fermoso conxunto arquitectónico. A pequena igrexa parroquial antes familiar, de arte románica perfectamente integrada no conxunto. Trátase dun edificio de nave e ábsida rectangular, con canzorros ben conservados de figuras antropomorfas. Unha fermosa pía da época atópase agora no exterior do templo. Anexa á igrexa emprázase a Torre de Cumbraos, datada a finais do século XV, principios do XVI. É este un singular edificio cuadrangular, de 3 plantas. Posteriormente engadiúselle unha vivenda tipo pacega, hoxe máis deteriorada que a propia torre. O escudo coas armas dos Noguerol, Galloso e Arias testifica que foron posuidores deste conxunto. Un cruceiro complementa este histórico entorno.
unha das modernas construcións levadas a cabo polo Concello de Monterroso, presidido por Antonio Gato Soengas e inaugurado no ano 2001, é o vertedoiro de inertes. A forte concienciación medioambiental do equipo de goberno propiciou a chegada desta infraestructura, que dá servicio a todo o Concello. As boas casas de canteiría percorren toda esta parroquia. A maioría delas aínda nos lembran na actualidade as fidalgas familias que moraron nos séculos pasados as terras da Ulloa.